Creo que esta non é eh a solución que está buscando a ciudadanía de Santiago de Compostela, non? Eu creo que a solución que tinha que dar o señor Fijo era o cese fulminante do señor Currás como alcalde de Santiago e de todos os cargos públicos imputados no marco da operación Pokémon polas imputacións eh que están facendo sobre eles, non? Por lo tanto, eu creo que o que agarda todo o mundo é a solución a unha situación absolutamente eh, insoportable. Eu creo que cada día que pasa o ambiente aquí é máis irrespirable, cada día que pasa o hartago da cidadanía é máis grande e con razón. A marcha de Paulo a Prado vai ser un peche en falso da situación de crise e de fractura que ten o Goberno Municipal de Santiago. Porque esa fractura, para non ser consecuencia fundamentalmente, insisto, da falta de liderazgo do señor alcalde, non penso que a marcha de Paula Prado vayan mudar a capacidade de liderazgo do señor alcalde e, polo tanto, imos ter, insisto, o alcalde sen liderazgo, o alcalde sen autoridade, un grupo fracturado e dividido e imos ter, insisto tamén, un goberno municipal do Partido Popular sen proxecto para a cidade,